só pasa unha vez e non voltará por ti. Cando estés no pozo máis fondo visualiza a luz. Non se esquece quen te acompaña cando levas a cruz. Pintando a mona polas noites da cidade, a cousa saise da túa capacidade. Volvete a coidar e prepara o teu cu para cando outro tren volva a pasar. Enfrontarme a un espectáculo, digamos, dirixido por min, donde estou acompañado de 5 instrumentistas. Entón, bueno, é importante ese nivel porque nos estamos xuntando, reunificando a nación, pois. Bueno, pois nos utilizamos eso precisamente de nación nun sentido internacional, nun sentido que derriba fronteiras, un pouco marcado dentro das músicas do mundo. Entón, coa idea de levar o rap como a outro nivel, levar o rap a diferentes ritmos, estilos. E baseámonos aí un pouco, por unha parte, é unha homenaxe ao Chico Sáenz e a Nação Zumbi, que dai xurde un pouco a idea de poñer tamén Nación Quilombo e por outra parte pois a Nación Hip Hop, non? Que nace precisamente en 1973 no barrio do Bronx coa fundación da Universal Zulu Nation. Agora na Nación Quilombo, digamos que neste proxecto hai como 3 partes, non? Hai unha parte claramente festiva, de baile, moi importante eso en esta nova iniciativa, e tamén hai unha parte reivindicativa, hai unha parte que ten que ver con temáticas de carácter máis social, pero logo hai outra parte que é unha novidade para min, non sempre, ainda que fixera algunhas cousas puntuais, digamos que hai unha parte máis intimista, non? Donde falo tamén de situacións do que a mí me pasou na vida, pois, de vivencias persoais, pois sempre te cortas un pouco máis, non? A hora de contar certas cousas que te tocan máis no plano máis persoal, non? máis íntimo, pois.